Tamén estamos cumplindo o compromiso de mellorar as infraestructuras de atención primaria. tiñemos un paquete de 15 centros de saúde que estaban en distintos trámites. Levamos a xudicar, perdón, licitados unha serie de centros de saúde ao longo das últimas semanas. ou se cumplimos coa cidade de Compostela, concretamente co centro de saúde máis demandado por criterios objetivos de población e de cobertura que é o centro de saúde de Caleras no, na capital de Galicia. 3,3 millóns de euros de investimento e 15.000 cidadáns de Compostelanxs terán un novo centro de saúde en Galeras.